Imos mergullarnos nunha das narrativas máis antigas e impactantes que existen, o relato do xuízo final. Hoxe imos debullar paso a paso esta secuencia de destrucción e renacemento a unha escala casi inimaginable, tal e como nola contan as fontes orixinais. E esa é a gran pregunta, non si, como é realmente este xuízo final? O interesante é que os textos que imos explorar non falan de forma vaga. Non, presentan unha cronoloxía dos acontecementos finais que é, francamente, superespecífica e chea de detalles. Ben, para non perdernos, esta vai ser a nosa folla de ruta. Empezaremos co concepto do xuízo final, despois iremos directos a Armagedón, faremos unha pausa para ver a salvación e o arrebatamento, logo presenciaremos a calamidade final coa sétima copa e, por último, remataremos co novo comenzo. Moi ben, pois arrincamos. O punto de partida de todo este proceso é un evento coñecido como as 7 copas da ira de Deus. E ollo, cada unha destas copas desata unha forza que cambia o mundo por completo. Entón, que é exactamente isto do xuízo das 7 copas? Pois, segundo as fontes, non estamos a falar dun evento máis na lista, non. Isto é a culminación, o acto final, definitivo e absoluto do xuízo divino. É o peche de todo o anterior, tan importante que se chega a identificar con outros momentos clave como a sétima trompeta. E isto lévanos dereitos á sexta copa, e a un nome que seguro que soa familiar, un dos máis recoñecidos e temidos destes relatos, Armagedón. Este é o momento que prepara o terreo para a derradeira confrontación entre o ben e o mal. A cousa ponse seria. Segundo a fonte, cando esta copa se verte sobre o río Éufrates, non se trata dunha catástrofe natural aleatoria. É un movimento totalmente estratéxico. O río seca, e ao facelo elimina unha barreira natural clave para que os exércitos do anticristo poidan xuntarse en Israel, concretamente no Val de Meguido, para a súa batalla final. O máis fascinante é como se describe a batalla. Non imaginedes unha guerra longa e sanguienta. Que vai? Descríbese como un enfrentamento super rápido e decisivo. As forzas do mal reúnense, pero son enfrentadas de inmediato pola chegada de Xesús e o exército celestial. O resultado é fulminante. E que pasa cos xefes de todo isto? Pois aquí vémolo. A fonte fai fincapé en que non morren na batalla, non. Son capturados vivos e lanzados directamente a un xuízo inmediato e eterno. É un final tallante, un punto e final absoluto á súa rebelión. Pero, esperade un momento, antes de que chegue a traca final, antes da última copa, a narrativa fai unha pequena pausa. Unha pausa moi importante para centrarse en 2 actos de salvación xusto antes do clímax. Estes 2 eventos son, por así dicirlo, as operacións de rescate antes de que todo estope. Son claves para entender quen se libra da destrucción final, así que imos velos un por un. Aquí, a historia dá un xiro de guión tremendo. O pobo de Israel, que históricamente non recoñecera a Xesús como o Mesías, finalmente faino. E como? Pois, segundo a fonte, este recoñecemento masivo ocorre cando Xesús volve físicamente e se presenta no Monte das Oliveiras, un momento descrito como a salvación do resto de Israel. O segundo evento é o arrebatamento. O nome xa soa a película, verdade? Pois a idea é igual de espectacular. Basicamente, todos os crentes que aínda están vivos na Terra son evacuados. Son elevados físicamente ao ceo para salvalos da destrucción do planeta. É literalmente o último acto de rescate. E aquí é onde os camiños se separan de forma radical. O contraste é brutal. Por unha banda, os santos arrebatados, que son levados a un lugar seguro. Pola outra, os que quedan atrás, que teñen que enfrentarse á destrucción total do planeta. É, segundo estes textos, o momento da separación definitiva. E agora sí, unha vez completada a evacuación, chegamos ao acto final, a sétima e última copa, o clímax do xuízo. E aquí é cando a destrucción acada unha escala que nos custa imaginar, unha escala planetaria. A diferenza das anteriores, que afectaban zonas concretas, esta vértese no aire. E por que no aire? Pois pensade o ben. O seu efecto é global, instantáneo e total. A fonte indica que isto desencadea a aniquilación completa do planeta tal e como o coñecemos. As consecuencias, son literalmente apocalípticas. Fálase do maior terremoto da historia, tan forte que fractura os continentes. Illas e montañas desaparecen, e o planeta inteiro é consumido polo lume.
É como se a Terra fose reseteada a un estado primigenio, como nos Xénese. E cando parece que a cousa non pode ir a peor, a fonte engade un detalle increíble. Do ceo cae saraiva, pedras de xeo, duns 45 kilos cada unha. Imaginade, 45 kilos. É unha imaxe que busca subliñar o abafadora que é esta calamidade. O punto clave que se quere transmitir con todo isto é a idea de que o xuízo é inevitable. Esta cita que vendo profeta Abdías resúmeo á perfección. Basicamente di, non hai onde esconderse. Da igual a tecnoloxía que teñamos, non hai búnker ni nave espacial que poida evitar este destino. Pero, atención, porque a historia non acaba aquí, non remata con lume e destruición. Agora pasamos á parte final, e o ton cambia por completo. Pasamos da aniquilación á creación e á esperanza. Despois de que o lume purifique o bello mundo, a narrativa dá un xiro cara á esperanza. A destrucción non era o final, senón un paso necesario. Unha especie de limpeza a fondo para dar paso a un ceo novo e unha terra nova, libres de todo o malo anterior. E a clave de todo está nesta cita. A gran esperanza non é só sobrevivir, senón a chegada dun mundo totalmente novo, un mundo que se define por unha palabra, xustiza. Segundo esta narrativa, este era o obxectivo final desde o principio. Non se trataba só de empezar de cero, senón de empezar ben. E así, esta viaxe épica chega ao seu fin, deixándonos con esta pregunta no aire. Independientemente das crenzas de cada un, que nos di esta antiga narrativa sobre ese desexo tan fondo que temos os humanos, de xustiza, de redención e, sobre todo, dun novo comezo cando todo parece perdido?